Muxía é o nome dun concello coruñés pertencente á comarca de Fisterra, na chamada Costa da Morte. Arredor deste topónimo único existe un debate etimolóxico que a seguir imos debullar. A etimoloxía máis estendida faino derivar do substantivo monxía, co significado de monacato, mosteiro, explicable ao mesmo tempo como un derivado de monxe. Daquela, a forma monxía é susceptible de ser equiparada non só morfolóxica, senón tamén semánticamente ao substantivo freiría, relacionado con freire, do occitano fraire, irmán, e este do latín fratre, cuxa evolución patrimonial en galego é frade. Isto é, freiría sería un conxunto de freires do mesmo xeito que monxía sería un convento de monxes ou monxas. Esta hipótese que explica Muxía a partir do apelativo monxe ten séculos de antigüidade, pois aparece xa documentada en 1607 nas Memorias del Arzobispado de Santiago, de Jerónimo de Loio. Así, poderíamos dicir que tanto esta etimoloxía como a motivación do topónimo están enlazadas de maneira directa coa propiedade ou xurisdición de San Xulián de Moraime, un mosteiro medieval situado no mesmo termo municipal de Muxía. Agora ben, desde o punto de vista fonético, chama a atención a perda do N diante do X. Temos Muxía e non Munxía. Algo semellante ocorre tamén noutros topónimos como Argozón, medieval Argonzón, Somoza, do latín Submontia, ou Vicenzo, do latín Vicentio. Nesta mesma liña é importante subliñar que as atestacións máis antigas que conservamos do topónimo non presentan N. Per Nostrum Portum de Muxía en 1176, Santo Felique de Muxía en 1234, no Porto de Muxía en 1338, mentres que os vestixios da nasal só se rexistran na escrita a partir de finais do século XV, Muxía en 1493 e Muxía en 1532, entre outros. Un argumento que debemos valorar para a non vinculación de Muxía coa familia do galicismo monxe ten que ver co feito de Muxía atestarse sen N antes que as formas léxicas Moogo a partir de 1117, Moxía a partir de 1176, Moago en 1208 e Monxe, a máis antiga, en 1244. O certo é que resulta difícil a existencia dun derivado, neste caso en ía, antes que a propia atestación da palabra primitiva. Entón, do dito despréndese que Muxía pode ser un topónimo cunha orixe diferente da que tradicionalmente se lle atribuíu, pero que acabou vinculándose en ámbitos eruditos ao substantivo monxía, e pola acción desta reinterpretación etimolóxica escribiuse con N. Polo tanto, non podemos desbotar a hipótese de que a relación con monxía e con monxe sexa só unha etimoloxía erudita e o topónimo teña, en realidade, outra orixe, quizáis prerromana.